Bueno, bo día. Eu son Susana Reira, son xornalista. En esta ocasión, tócame presentar a Xosé Ramón Rodríguez de Lago. Antes, non quería deixar pasar a oportunidade de sumarme os parabéns a Rebeca Quintáns por a súa magnífica exposición, como penso que tamén hai que parabenizar a Xosé Ramón Rodríguez de Lago por afondar nun tema moi pouco investigado, como é a rapiña da Igrexa. Un tema complexo, difícil, que é doutor, vou brevemente a facerles un esbozo do seu currículum, é doutor en Historia Contemporánea pola Universidade de Santiago, é profesor e investigador da Universidade de Vigo. Está especializado nas relacións entre as institucións religiosas e as sociedades contemporáneas, como les decía, un tema moi pouco investigado. E ten formado parte neste momento de 12 proxectos de investigación de carácter competitivo. Viuse reforzado todo este traballo investigador con estancias nos últimos anos no Archivo Secreto Vaticano, no Arquivo Central dos Xesuitas en Roma, na Universidade Católica de América en Washington ou nos Arquivos Históricos da UE en Florencia. Algúnas das súas publicacións recentes, só lles cito a última, son Deconstruindo mitos, o factor religioso na Guerra Civil Española ou Franco versus Nacións Unidas, que afondan a guerra silenciosa entre os servicios de inteligencia británicos e norteamericanos en España. En esta ocasión, como lles decía, ven a abordar un tema pouco investigado, que é a relación da Igrexa e a dictadura. O título é Igrexa e dictadura, da estreita alianza ao suposto despegue. Benvido. Isto empezar moi ben, xa con unha presentación magnífica e con este aplauso así inicial antes de falar, pois non está mal, xa podo rematar, xa cumprín. Vale. Pois nada, un placer estar aquí, un placer estar con vos e un placer estar neste marco que históricamente é moi especial, con moitos feitos importantes, algúns deles moi trágicos e outros felices como de hoxe, non? Entón, bueno, pois un placer compartilo con vos. E vou falar, como dicían, de algo no que levamos un tempo traballando. Eu diría que sí, hai xa bastante traballado sobre a relación da Igrexa e Estado durante o franquismo, durante a dictadura. Creo que empezou a traballar moi ben xa no final dos 70, no, na transición democrática, pero evidentemente sempre quedan cousas por traballar. Eu creo que nos últimos anos, nos últimos 10 anos, cambiou un pouco a óptica, porque a óptica que tiñamos ata aí 10 anos era un pouco unha óptica moi militante, pero que a complexidade era bueno, pois era máis esquiva, porque no militante quero decir que había estudos da Igrexa en relación co franquismo que eran moi profranquistas ou moi pro Igrexa tradicionalista, moi pro Igrexa, bueno, Igrexa militante da cruzada, do que logo falaremos, non? Ou había por outra parte un estudos por parte de eclesiásticos moi antifranquistas, da esquerda democrática moi importante católica que houve dende os anos 60, 70, 80, que tamén fixeron unha labor importantísima para todas estas cuestións, pero que outra vez convertíase nunha posición máis militante que de análise historiográfica. Creo que nos últimos anos estamos avanzando nunha posición moito máis de analizar a complexidade de todos os factores e que axúdanos moito. Por iso é importante o que comentabas antes das estadías no estranxeiro, non? Axudamos moito para rebaixar certos mitos ou certas cuestións tópicas que tiñamos na cabeza o panorama internacional, porque a Guerra Civil e o franquismo teñen que ver cun contexto internacional determinado e cun contexto eclesial mundial determinado. E, por lo tanto, iso fainos cambiar un pouco de ver as cousas no seu contexto, o que ocurre en España, o que ocurre en Galicia, é diferente o que ocorre en outros sitios, porque todos os sitios son diferentes, pero en algunhas cuestións hai moitas semellanzas, hai moitos paralelismos que serven para explicar o que ocorre. Por iso empezo con estas tres fotos. Son tres fotos de tres tempos distintos, pero nas tres fotos nos que está a Igrexa, negociando, dende o primeiro momento, intentando non perder esa conexión co Estado, que é unha tradición de España, podríamos dicir, case que dende os reis católicos, de maneira moito máis clara, non? Temos tres tempos. O primeiro é o presidente Manuel Azaña, presidente do goberno, que con unha fotografía tomada con Nuncio Tedeschini. Isto é maio de 31, acaba de proclamarse a República, e hai unha primeira negociación
o nuncio do Vaticano que está negociando. Xa que a República, pois, como vai a ser a transición, como vai a ser a adaptación da Igreja a nova situación, etc. Por certo, unha negociación que comeza que o Vaticano está a facer dende xaneiro de 1930. En xaneiro de 1930, o Vaticano xa está negociando cunha posibilidade, cunha hipótese de República, en función dos informes que teñen o Vaticano. Esta foto do medio, pois, é a foto asociada á ditadura, asociada ademais con Galicia, que é a foto do ano xacobeo prorrogado, como este ano xacobeo que imos ter no 2022, que vai ser prorrogado por segunda vez na historia. A primeira vez que prorrogouse o ano xacobeo foi na Guerra Civil, era o ano xacobeo 37, e o Papa, en cuestión da Guerra Civil, da Cruzada, pois prorrogou ese ano xacobeo ano 38. No 37, Franco non chegou a Santiago, estaba máis ocupado en outras cuestións, bélicas, lóxicamente, pero no 38 xa estaba máis ocupado na cuestión da propaganda, de como organizar o poder e de como vender a propaganda de realizar ese novo Estado. E aí aparece en Santiago e aparece esa foto, non, que levantan o brazo fascista e levantan o brazo casi na fascista tamén os clérigos que están entre eles o arcebispo de Santiago, nese momento do que logo falaremos. E logo temos unha foto que conecta ca ponencia anterior, non, que a Igrexa outra vez presente, seguramente a imaxe en que temos o discurso que queda como o máis simbólico na transición é o discurso dun bispo, que é o presidente da Conferencia Episcopal, o cardeal Tarancón, que é o que di nese discurso que o rei ten que ser rei de todos os españóis. Di máis cousas, pero esa frase de tens que ser rei de todos os españóis abre unha posibilidade que é dicir, bueno, por onde vai a ir a monarquía despois o franquismo, non? Vais a abrir o camiño dos que estaban no exilio, vais a abrir o camiño dos liberais, das esquerdas, etc., dos excluídos do franquismo, ou que a Igrexa certifique e impulse ese camiño de apertura é moi importante, de feito, convirtese nun símbolo de esa transición. Non sei se... Perfecto, funciona, porque quedábame ca dúbida, logo non funciona, sí, funciona, perfecto, moi ben. Por certo, felicitar os organizadores, porque a organización ha sido, dende o primeiro momento, magnífica, non sempre así, ou seja, que cando é así, hai que celebrarlo. Bueno, dicías cuestións de perspectiva. Primeiro, que coloquemos a Igrexa española dentro do conxunto da Igrexa mundial e universal, porque ás veces pensamos que a Igrexa só existe en España ou o que fai a Igrexa só ten que ver que o que ocurre en España. Esta visión localista ou nacionalista que ás veces podemos ter. Bueno, a Igrexa española en 1950, por exemplo, son 28 millóns de católicos, pero naquela eran 437 millóns. Os españoles eran o 6,4% dos católicos no mundo. E, polo tanto, cando o Vaticano pensa en España, pensa nese 6% de españóis que hai aí, que algo haberá que facer, pero a estrategia do Vaticano non é a estrategia pensada para España, é unha estrategia moito máis global nese tabuleiro de xadrez que é enorme e que ten intereses e posibilidades distintas en cada lugar no que traballa. No 2020 pensemos que, é curioso pensar que en 1950, estos son datos, os datos que digo de estadísticos de cantos millóns de católicos hai, son os datos que o propio Vaticano, a propia Santa Sede, identifica como católicos. Cada ano hai un anuario Vaticano que di cantos católicos hai por país. É curioso pensar que en 1950 en España había 28 millóns de católicos, prácticamente todos eran católicos, e no 2020 en España, segundo Vaticano, hai 29 millóns de católicos, cando a poboación creceu, o que quere dicir que algo cambiou, algo mudou. E deses 29 millóns de católicos son o 2% da poboación católica mundial. É dicir, canto pensa o Vaticano en España? Pois, sinceramente, ben pouco, porque ten outro 98% moito máis importante no que pensar. Isto hai que telo en conta a hora de falar de as estrategias, das políticas eclesiais, etc. Porque o que ocurre en cada lugar, en concreto en España ou en Galicia, e sobre todo en cada diócese, que é a jurisdicción eclesiástica que ten a soberanía, cada diócese é independente, cada diócese pode facer o bispo o que lle pete, a non ser que o Papa, que está moi longe, que está en Roma, decida algo contrario. É dicir, o bispo de Tui non ten nada que ver co bispo de Santiago, aunque de Santiago chame ser arcebispo, e simbólicamente ese é un bispo moi importante, pero a decisión é do bispo de Tui, e o mesmo de Ourense ou de Lugo, e por iso moitas veces podemos ver importantes diferencias entre diócesis que están moi apegadas, pero que teñen realidades sociolóxicas distintas e liderazgos distintos. Por outra parte, nesa das cuestións de perspectiva,
Estamos a falar dunha institución, claro, antes falábamos de dúas institucións que teñan unha idea de sobrevivir. As monarquías, dende que ocurriu a Revolución Francesa, o seu objetivo é sobrevivir, como todos nós. Queremos sobrevivir. E logo queremos vivir mellor. Pois as monarquías, o seu objetivo é sobrevivir e logo vivir mellor. Eu non sei se a actual monarquía española ten moita supervivencia, non. Pero por lembrar, aínda está aí a monarquía dos Países Baixos, aínda está aí a monarquía de Bélxica, aínda está aí a monarquía de Suecia, aínda está aí a monarquía de Noruega, aínda está aí a monarquía do Reino Unido. E, home, algo teñen que ver ca democracia. Quero dicir que, ás veces, misturamos o franquismo, asociamos o franquismo e a monarquía, sí, pero hai outras monarquías que non estivo o franquismo e seguen estando aí. Quero dicir que toda esa complexidade hai que vela e hai que tela en conta. A Igrexa é unha experta na supervivencia. E para sobrevivir tens que adaptarte, porque os tempos cambian e mudan. Se o franquismo durou 40 anos, foi porque se adaptou. Primeiro, porque non tiña unha oposición forte. Nunca houve unha oposición forte. E por iso o dictador morreu na cama, e por iso houve transición e houve reformismo. Non houve revolución. En Portugal, sí. Pero aquí non houve revolución. Houve reformismo. Houve transición. Transición pactada. E iso é moi diferente. E o franquismo durou 40 anos porque soubo adaptarse. Por lo tanto, hai que ver as distintas etapas do franquismo. Nesa relación que a Igrexa hai distintas etapas que veremos. E logo estamos a falar dunha institución que é a maior experta en supervivencia, porque leva case que 2000 anos sobrevivindo apegada ao poder. 2000 anos, pero de Constantino, do Imperio Romano, sabendo como negociar co poder para seguir aí presente. Por lo tanto, cando falamos da investigación histórica, do que fixemos os historiadores nos últimos 30 anos, pero eu diría especialmente nos últimos 10 anos, é rebaixar un pouco todos estes mitos que tiñamos da propaganda dos vencedores, pero tamén dos vencidos, é dicir, os mitos que procedían da clerofobia, que a Igrexa e o clero teñen a culpa de todo, e por iso a solución para o país é eliminar a Igrexa e o clero, que era un pouco un mito que pagou en parte a Segunda República, non? Dicía, a persecución do clero justificaba outras cousas, porque iso era bo para o país, e iso tuvo as súas repercusións. Non temos aquí un cartel da revista satírica Traca nese ano 32, bueno, pues a solución para España, de alguma maneira, era votar ao clero. Se votamos ao clero, estaban todos os problemas solucionados. Vale, un mito, como todos os mitos, reduccionistas, non? Pero logo a Igrexa construe outro mito, que é o mito da cruzada, o mito de que a guerra civil foi para salvar a religión. De logo non foi así, porque a guerra civil, cando proclámase, non hai ningún manifesto por parte dos militares, dos sublevados, que fale da religión ou da defensa da fe, etc. Eso vai nacer logo, vai nacer logo na propaganda que veremos posteriormente. E logo hai outro mito que nace na historiográfico inicialmente, que nace na transición á democracia, que é a construcción do mito do nacional-catolicismo, porque o réxime non se denominou nunca nacional-católico. Lembremos que o réxime denominábase democracia orgánica. Dentro do ano 46, bueno, primeiro eran filofascistas, claramente pegados ao fascismo, pero dentro do ano 46 xa non convinha ser fascista, entón era democracia orgánica. Claro, ou se poderíamos dicir, pois igual de democracia orgánica pasamos logo a unha democracia tutelada, democracia baixo control, non está tan longe disto, non? Vale, pero democracia orgánica, pero nos anos 70 creuse esa visión de que en España houve nacional catolicismo. E ben é certo que dicir que en España houve un catolicismo moi apegado á idea de nación, tradicionalista, pero que non é un caso especial, específico de España. É que houve nacional-catolicismo, pensemos en Irlanda, que era unha democracia, pero era unha democracia nacional-católica, onde non había liberdade religiosa, pensemos en, bueno, xa non dicimos nada, en Polonia, en Hungría, en Eslovaquia, en Croacia, onde estamos a ver agora mesmo o que está a pasar, onde peso do nacional-catolicismo, desa identidade nacional que está pegada a ser católico, ten moito que ver. Entón, non é un caso único o caso de España. Por último, fuxir un pouco, vindo esa racionalidade, esa complexidade, fuxir un pouco de que todos os males de España teñen que ver ca dictadura do franquismo. Porque hai moitos males de España, moitos males de Igrexa, que non son da dictadura, proceden do que facemos nos últimos 40 anos, porque a dictadura quedou atrás 40 anos. E que tamén antes da dictadura había outros males. Entón, distinguir
que é un pouco obxectivo da creo que desta memoria, non? Distinguir que aportou a dictadura de novo, en que incidiu a dictadura nesa relación coa Igrexa, pero tamén tendo en conta que sabía cousas anteriores e que houve cousas posteriores que non proceden directamente da dictadura, senón dese contexto xeral, global, etc. Non sei como vou de tempo, porque un ponse a falar e logo... ata que hora temos? Mais ou menos, aproximadamente. Porque senón un pode estar falando aquí... E... 11:30, usa que quedame 10 minutos. Quedame, caray. Vale, vale. Bien, pues vamos a 10 minutos. Voy muy rápidamente a las diapositivas. Y luego, si hay tiempo para preguntas, preguntas. Bien, en principio, en una primera etapa, aliados por la fuerza, no paro en explicar porque creo que está muy explicado. Toda la identificación de la Iglesia Católica con bando sublevado, con bando. Que un bando fascista inicialmente apoyado por la Alemania nazi e pola Italia fascista, e o que sí quero resaltar é que esa idea da cruzada, o relato da cruzada, que é un mito, é unha propaganda, é dicir, en realidad estamos a facer a guerra civil para salvar o catolicismo, para salvar a, además non van dicir salvar o catolicismo, salvar a cristiandade, salvar o cristianismo, é un mito que funciona e que ten dúas variantes. Unha, funciona cara ao exterior, hai que legitimar esa sublevación cara ao exterior, cara ás democracias, fundamentalmente cara ás democracias dos Estados Unidos, de Inglaterra e de Francia. E sobre todo para os católicos que están nesas democracias, que son moi importantes. Hai católicos en Francia, hai católicos en Bélxica, hai católicos nos Países Baixos, hai católicos no Reino Unido e nos Estados Unidos. Entón, gañarse a opinión católica e dicir é que nos estamos a defendernos. Estamos sendo atacados, estamos sufrindo unha persecución e, polo tanto, somos, como dirían, cando lle vendían os relatos americanos, somos rebeldes, con que os americanos gusta isto de ser rebelde, pois somos rebeldes contra unha dictadura, dictadura anticlerical. Ese é o argumento. Ese funcionaba cara ao exterior, para a legitimidade do régimen cara ás democracias. Non o conseguiu, pero sí conseguiu, de alguma maneira, o apoio desas igrexas católicas deses países. E cara ao interior, que é o máis importante, o relato de cruzada é un relato exhibido e defendido polos tradicionalistas, pola Iglesia tradicionalista, fronte ao relato fascista, que lembremos, un relato para nada católico. O fascismo tibera moitísimos problemas en Italia e, sobre todo, na Alemania nazi, co catolicismo. Moitos católicos tiveron que exiliarse, etc. Entón, é un relato que funciona nese sentido. Que ocurre? Que cando cae o fascismo no ano 45, cando Italia e Alemania son derrotadas, claro, ese relato convirtese no relato oficial. O relato oficial de régimen, a partir do ano 45, a partir do ano 46, vai ser o relato da cruzada. Bueno, non falo do botín de guerra, non? De todo recupera a Igrexa, toda a restauración de propiedades, etc., de todas as parcelas de influencia, bueno, esas están citadas aí, se deu tempo, pero como temos moi pouco tempo, pero pareceme máis interesante chegar a outras cuestións. A seguinte serían que 40 anos son moitos anos. En 40 anos cambian moitas cousas. Igual que o réximen mudou e adaptouse, empezou a ser un réximen filofascista claramente de influencia da Alemania nazi, sobre todo adorando a Alemania nazi, e despois non lle quedou outra que ir cambiando e dicir, non, nunca fomos fascistas, non? Nos fomos anticomunistas, pero fascistas non fomos. Bueno, iso era unha maneira de vender o relato cara fora, non? Que inicialmente non colou, pero despois, no contexto da Guerra Fría, a partir do ano 50, pois... No bloque occidental empezas a considerar que, bueno, parece que Franco non caeu, entre outras cousas non caeu, porque no 49 o rei, o pai do rei, Don Juan, reúnese con Franco no Yate Azor e pactan que o seu fillo, o actual Juan Carlos, será herdeiro cando Franco xa non este, e de feito isto vai ser así, e isto se pacta no ano 49, está pactado no ano 49, firmado por escrito, e isto fai que as potencias occidentais digan, pois parece que Franco vai durar, temos que, bueno, pois que neste bloco occidental fomentar o anticomunismo e ir vendo que pasa. Pero, lo que pasa é que dentro da Igrexa hai un cambio moi grande, que é o Concilio Vaticano II, que é a primeira vez que a Igrexa aposta por la liberdade religiosa, por la liberdade política, por la liberdade sindical, e iso trae toda unha serie de cambios a nivel global que afectan a España, afectan sobre todo a militancia católica en España, que vai ser moi antifranquista, a militancia católica. Pensemos nos grupos da Hermandade Obrera Católica, nas Xuventudes Obreiras Católicas, nas Xuventudes Rural Católica, que van formar logo
a Unión Sindical Obreira, que van a formar logo o líder da UCT durante 40 anos que formouse na Xuventude das Obreiras Católicas, que vai formar logo o primeiro presidente, bueno, o segundo presidente da Xunta Socialista, o Partido Socialista, que estaba na Xuventude Estudiantil Católica, inicialmente no ano 68 en Santiago, é dicir, que forman, xunto co Partido Comunista, as bases do que vai ser a militancia de esquerdas e dos partidos de esquerdas nos anos 70. Saen o da militancia católica ou da militancia comunista, que son as militancias combativas frente ao franquismo. A militancia, outra cousa é o episcopado. O episcopado está intentando ver como despegámonos do réximen e vamos preparando o futuro. Vamos preparando o futuro que pode ser a monarquía e vamos vendo como pasamos dun autoritarismo a unha democracia baixo control. Baixo control, que ese sería un pouco a idea. E para terminar, eu diría que queda disto, que distinguimos como legados e memorias, sendo moi, moi sintético, facendo un esforzo de síntese moi grande. Eu diría que hai unhas herdanzas que viñen da tradición da Igrexa que non teñen que ver ca dictadura, senón que xa estaban aí de antes. Por exemplo, a pretensión do monopolio religioso e moral. Isto ven dende Constantino. A Igrexa identifícase cun Estado, en España, fora de España, e intenta dicir o monopolio da religiosidade é católico. Non pode haber outra religión que a católica. Polo tanto, protestantes son hereses, polo tanto, calquera outra comunidade non é religión. Eso son heresías, só levan o erro. Pero tamén a cuestión moral. A moral e a vida e a morte teñen que ver co catolicismo. O monopolio da vida, cando un nace, e como celebra, e como identifica ese nacemento, e da morte, isto é moi importante porque segue a ser unha cuestión básica, é dicir, o ritual funerario, quen controla o ritual, e quen controla o paso por ese ritual, e quen controla a economía que ten que ver con ese ritual. Pensamos nos servicios funerarios, ainda temos unha empresa en Galicia que o fundamental é que chamase La Fe. Bueno, en Galicia e en España, que é a principal empresa funeraria, e que ten unha larga tradición de... Quero dicir que hai unha identificación co tema da religiosidade moral que é monopolio católico. Esa é unha tradición. A desconfianza na democracia no régimen parlamentario, iso non é de España, é unha tradición católica que vendo o século XIX, que vendo os partidos, porque a idea é que a soberanía ten que vir dende arriba, ten que vir de Deus, ten que vir das jerarquías, ten que vir das élites. Deixarlle as masas que decidan, iso é un descontrol. Onde imos chegar? Que calquera pode dicir a súa opinión, calquera pode tomar decisións, iso non pode ser. A bella alianza do altar ao trono, alianza Igrexa e monarquía, pois iso vende moi lonxe. Non é nada novo. Pero sí, que aportou o franquismo? No que incidiu o franquismo? Primeiro, incidiu o franquismo en que foron 40 anos moi longos, moi diferentes ao que pasou no resto de Europa, incluso en Portugal, moi diferentes. Porque aquí sí que houve unha identificación do catolicismo cun tipo determinado de catolicismo. Ser católico era ser español, e ser español era ser católico tradicionalista. Non podía ser católico democrático, como podía ser un francés, ou un británico, ou un belga. Non, se eras católico tradicionalista. Non podía ser católico posibilista, pensar ni tan siquiera na posibilidade do liberalismo. Non, se eras católico, tiñas que ser un católico de verdade, un católico español, máis papista co papa. E iso sí que é unha tradición que vende a dictadura. Por outra parte, vende a dictadura tamén, a dictadura é un pacto de familias. A Falanxe vai ter un espazo que vai dominar, e a Igrexa vai ter outro espacio que vai dominar, e o exército vai ter outro espacio que vai dominar. Repártese as esferas. Franco fai como pai, como o bo pai de familia, según esa visión mítica propagandista, que reparte para cada seu fillo, un dos seus fillos a Igrexa. Entón, nese campo a Igrexa vai ter autonomía. Hai espazos sociais no que a Igrexa vai ser autónoma. Ten o seu propio control, a súa propia xestión e os seus propios ingresos, e ela organiza os ingresos. Non ten que darlle contas a ninguén. Antes, cando falaban da monarquía, non ten que dar contas a ninguén. Isto dache moito poder. Todavía, ainda é así. A Igrexa recibe unos ingresos públicos, ademais do autofinanciamento que pode ter polos fieis, etc., recibe uns ingresos públicos que chegan á súa conta, e a partir de aí, a Igrexa fai e desfai. Non ter que dar explicacións no Consello de Contas de que pasou con esos. Non, iso non. Un dinero para a Igrexa, eles verán o que fan. Isto é como mínimo sorprendente. De feito, a Unión Europea ten varias
iniciativas nese sentido de decir isto non é normal. Decir que a Igrexa non pague imposto de patrimonio en algunhas actividades, que a Igrexa non pague IBE en algunhas actividades, pois isto o teñen que solucionar. Vale, pois iso sí que é unha ardanza do franquismo. O clericalismo, é dicir, a idea de que os militantes son perigosos, iso ven dos anos 60, porque a Igrexa asustouse moito ca capacidade de mobilización juvenil dos obreiros, etc., que eran católicos, e que pedían de contas ao réximen, é dicir, loitaban contra o franquismo, pero ao mesmo tempo estaban a loitar contra os bispos. Estaban a decir aos bispos que esa maneira de ser católicos non era a que las consideraban. E dende ese momento aumenta esa idea do clericalismo. Temos que ter todo baixo control do clero, ou baixo control dunha militancia moi controlada. E, polo tanto, ven un embellecemento. Se collemos a Igrexa do ano 71, no ano 71, a metade dos curas de España tiñan menos de 40 anos. E iso explica que había moitos curas socialistas, ou comunistas, ou nacionalistas galegos. Moitos. Nos anos 70. Se collemos a estadística do ano 2020, cal é a idade media do clero en España? Pois está por riba dos 70 anos. Visos de futuro? Pois moi poucos, sobre todo, que me paguen a pensión, que non se mova nada. É dicir, iso marca tempos moi distintos. ¿No? Ese embellecemento, desconfianza da militancia, e, polo tanto, teño que aferrarme ás élites tradicionais que me defendan. Teño que aferrarme a que nada cambie porque o futuro dame medo, porque non sei o que va a pasar no futuro. Vale. E, por último, eu diría que o efecto máis claro é que a propia Igrexa, ou parte da Igrexa, parte dos católicos, creeuse ese discurso mítico da cruzada, que foi un discurso inventado para a propaganda da Guerra Civil e do franquismo, e que segue hoxe presente moita xente. Moita xente segue pensando que, en realidad, a Guerra Civil foi para defender os católicos. Vale? Foi un discurso tan exitoso, iso sí que foi política de memoria, 40 anos dando a insistentemente, claro, 40 anos de propaganda política é moi forte. Entón, segue a ser unha idea de, primeiro, a república e o demo. Antes vimos unha conferencia anterior, parecía que o rei era o demo, en parte igual o é, pero iso non explica todo, non hai máis cuestións, hai o contexto, etc. Pois a república é o demo para moita xente. Entón, escuitar a palabra república se poñen nerviosos, só escuitar a palabra república. Home, que Francia é unha república, que Italia é unha república, que Portugal é unha república, tampouco parece que se sabe unha cosa. Pero, por que? Porque hai unha memoria histórica asociada a dictadura que di a república foi o orixen de la guerra civil, o orixen de todos os males. E o segundo é que a Igrexa, nun momento determinado, como dicíamos, nos anos 60-70, hai unha Igrexa aperturista, progresista do Concilio Vaticano II, pero, ollo, a partir dos anos 78, xusto despois da Constitución e dos pactos de Igrexa-Estado, o Vaticano cambia. E hai unha moi longa etapa de recobrar esa memoria cruzada que poño aí o efecto Boitila, non? San Pablo II, un papa polaco, anticomunista pola súa experiencia, que identifica que o que pasou na República foi o comunismo. E, polo tanto, a memoria dos cruzados, e, polo tanto, toda a serie de beatificación dos mártires, que é outra vez memoria política de fomos mártires, fomos perseguidos, e iso justifica que tiveramos que defendernos. Non? Remato con isto. No ano 71, na Asamblea Consunta do Clero Bispos, ano 71, hai unha votación e o 68% dos clérigos ali presentes que son representados, que foron elegidos democráticamente en asambleas do clero de cada diócese, votan que ao réximen da dictadura é un réximen insusto e que piden perdón pola súa participación na guerra, pola súa posición moral na guerra, porque non estiveron con todos, sino que só estiveron cos gañadores. Isto votase no ano 71. Como non chegou as tres cuartas partes que tiña que ter de votos, non foi aprobado oficialmente, non foi, pero sabemos que iso está, e chegouse a publicar. Non saiu aprobado oficialmente, porque para o réximen sería un escándalo. Claro, de esa visión do ano 71 a esta visión que hai de 4 anos, esta foto hai de 4 anos, xusto antes da pandemia, de beatificación de 522 mártires que son os nosos, frente aos demais, que nin se beatifican, nin se desenterran, nin dicimos nada porque parece que non pasou nada, pois claro, moitas cousas mudaron. E dito isto, bueno, máis non se pode dicir en menos minutos, o sea que nada, moitísimas grazas a todos.
Pois moitas gracias a Xosé Ramón por este magnífico percorrido, resitualización. E antes de dar paso ao café, no que poderemos, teremos oportunidade de confraternizar un pouco e tal, pois, pido que sexan moi impuntuales, que estén de novo aquí e tal, porque temos que cumplir un horario moi estricto, vais a interrumpir o streaming, aviso ás persoas que nos están vendo desde outros lados, interrumpirase uns minutos e volveremos moi puntuais ás 12:15 cos novos ponentes. Nada, propoño que, as preguntas. Hola, que tal? Boas. Ligados ao sistema, por exemplo, de inmatriculación de propiedades e tal, que se fala moito últimamente, e outro punto que é os beneficios, o poder de influencia sobre o sistema educativo. É dicir, sempre o veu como algo prioritario e que, de feito, sempre estivo subordinado, bueno, sempre non, pero en gran parte das veces, a opinión da xerarquía católica, que ademais foi belixerante en certos temas. Non sei se facemos varias preguntas xuntas, bueno, dependendo do tempo que haxa, ou vou por unha pregunta. Digo, por no, a pregunta. Teñen que ver algunas con outras. Pregunta por pregunta. Pregunta. Vale. Pois, a ver, son dúas preguntas. Grazas por as preguntas, que son moi interesantes. Evidentemente, claro, coa falta de tempo non se pode comentar, ¿no? Pero sobre, a mí interésame, estas dous que dixeches son moi interesantes por unha cuestión. O tema da matriculación de propiedades non ten que ver co franquismo, ten que ver cunha lei que aprobase no goberno de Aznar. Dicir, non lle botemos a culpa do franquismo a cousas que teñen que ver ca nosa democracia. Non hai ninguna democracia perfecta. Sabemos o ano pasado o que pasou na primeira democracia do mundo. Vale, cando asaltaron en Xaneiro, hai un ano, casi un ano, cando asaltaron o Capitolio, non? Iso era unha democracia, é unha democracia, non podemos, e ademais é a primeira democracia do mundo, é a que estendeu a democracia no mundo, ese é o Reino Unido. Pero se a democracia non podemos idealizar o sistema teórico, igual que as teorías son moi bonitas, pero logo na práctica é moito máis complexa. Entón, insisto, os beneficios da Igrexa durante a dictadura son moitos, económicos, pero é que persisten. É dicir, isto da matriculación de propiedades. Pero pensemos, por exemplo, na restauración de todo o patrimonio eclesiástico. Como funciona o tema da restauración de patrimonio eclesiástico? Porque aí van moitos millóns. Funciona que nos pagamos, nos, digo, os contribuintes, se somos católicos ou non, pagamos, o Estado dalle a Igrexa cartos para os proxectos que presenta a Igrexa para esta restauración, porque a Igrexa é a propietaria desas propiedades, pero ademais a Igrexa administra que empresa vai facer a restauración. E quen paga é o Estado. Pois isto, home, en principio date moito xogo para saber con que empresa podes... Entón, iso non vende o franquismo. Quero dicir, no franquismo, ademais do presuposto público para o clero, que é o de menos, é que cada ministerio subvenciona, e a Igrexa ten sempre redes que móvense moi ben entre as élites. É unha experta negociadora, porque, xa digo, leva moitísimos anos manexando as redes de como, tamén de como cadar cartos. Entón, en cada ministerio, pois, podes conseguir unha subvención por aquí ou por ali, ou podes conseguir unha subvención para a memoria histórica, sí, pero tamén podes conseguir para outra cosa, para a restauración, para... Entón, iso, non todo vende o franquismo. Segundo, o sistema educativo. Pois, aí temos unha paradoxa. O sistema educativo, é certo que vai ser un sistema educativo dentro do franquismo que xa antes da República e durante a República a educación estaba controlada pola Igrexa. O intento da República vai ser quitarlle o control da educación á Igrexa, pero seguía estando baixo o seu control. Menos as universidades, toda a educación secundaria e bacharelato, 80% na mesma República segue sendo da Igrexa. Chega o franquismo, isto persiste. Non tanto, porque empeza a haber unha educación pública. E ollo, cando chegan os anos 60, 70, e esta é a paradoxa, de onde saen as élites progresistas de esquerdas? Da educación pública, que está controlada pola falange do Estado, ou da educación católica, que está falando do Concilio Vaticano II? Seguimos a todas esas élites de esquerdas, saen de colexios privados católicos,
que están nos anos 60 falando do Concilio Vaticano II, liberdade religiosa, liberdade sindical. Quero dicir que a complexidade destes temas é moi importante porque o franquismo cedeulle ese territorio á Igrexa. Claro, logo chegan os anos 80 e volvemos a ter unha Igrexa con outra mentalidade. Xa digo, pero iso xa non ten que ver co franquismo. Pensemos que en Bélxica, nos Países Baixos, en Suecia, a educación está en mans das comunidades religiosas. É dicir, hai educación concertada, igual que aquí. Outra cousa é que tipo de Igrexa hai. É dicir, que é máis complexo que centrar só a mirada no franquismo, non? Porque ten unha mirada moito máis amplia. Moitas grazas pola pregunta, polas dúas, que son interesantes. Non sei se hai tempo para máis, como besado. Non hai tempo para máis, dime por aí detrás. Pois nada, sentindo moito, senón se vou quedar o café, se algún quere preguntarme algo, pois podo no... Din por ali que parece que non sei, por moi non hai problema, pero... podemos falar no café se queres preguntarme ou... Sí. Pois nada, moitísimas grazas. Gracias.